María José, perante a imposibilidade de coincidir contigo, déixoche, por pedimento teu, un breve apuntamento persoal por escrito. Conta con que é só a percepción dunha simple lectora de poesía e, en xeral, avezada á literatura de todas as culturas, correntes, épocas e gustos. Quero expresarche de xeito moi sincero e honesto que os libros de poemas que me sorprenderon moi positivamente por varias razóns. Ver aquí algunhas. Por ser unha poesía feita a corazón e peito aberto, partido polo medio, de arriba a baixo, que desde a inquietude e o desamparo busca a calma. Porque ti, María José, baixo un eu lírico expresado na primeira persoa autobiográfica e en feminino, como a solitaria formiga e de trasunto de mi sombra, o Rosalía, que transita o tempo en soidade, desamparo, fracasos e derrotas a través dun código poético propio, original, transparente e líquido, como os teus abrazos. Faznos partícipes e concernidos pola túa peripecia vital e poética, que por outro lado é a do ser humano reflectido nos seus universais poéticos. Amor, desamor, amparo, desamparo, esperanza, desesperanza, desexo, fracaso, soidade, ausencia, presenza, esquecemento. Precisamente por isto é polo que todo lector se identifica e empatiza, non me gusta esta palabra tan de moda, a través desta enunciación poética, aínda que, ás veces, teña que expresar os medos, sentimentos e emocións dando tombos cara ao abismo ou cara á frustración e á ausencia, que veñen ser o mesmo. Outras veces, a expresión poética ten que traelos ás viravoltas poéticas para conseguir sortear o propio abismo persoal e mesmo o do lector xa arrastrado pola corrente vital e poética deica ao final. Vi nos teus libros de poemas, nas dúas versións, unha poesía delicada pero escura, rozando o arrepío e fortemente pasional e se cadra mesmo irracional. Nela, calquera termo de positivo aparece inmediatamente negado. Calquera vocábulo positivo leva aparellado o seu adxetivo ou termo negativo. A finalidade é manifestar a negación, a derrota, a aniquilación ata dar na nada. Aquí teño que copiar porque non dei memorizado, aínda que poéticamente me encantou. Alforjas de miedo alimentan la nada. Expresividade mayúscula. Unha das túas observacións era de seren textiños breves. Non sei se o afirmabas como mérito ou demérito. Eis para min un dos retos. Con contadas palabras, pero as precisas, describes realidades íntimas ou próximas. Cope outro exemplo. Pueblo atrapado en tinto e risas. Baile rítmico. Abrazos furtivos. Solaz veraniego de verbena alegre. Para unha nena que celebraba a festa anual do patrón, pouco lle hai que engadir. Está todo dito, está redondo. Mágoa ou non que a ti, María José, che pase como a todos e todas as que traballan coas palabras. Como seres con vida que son, revíranse e retórcense, móstranse esquivas e despiadadas, e mesmo feren e insultan. Dixenche que era unha linguaxe poética sinxela. Para min, un valor, porque non quere dicir que estea exenta de elaboración, nin de tratamento, nin de intención poética. A antítese, o contraste, tan de tradición na nosa poesía tradicional e de autor, permítenos enfrontar, por exemplo, o ayer, hoy, ou co doce e amargo da vida, de lima e miel. Ni sequera volver á memoria como o único lugar de acubillo sería posible porque se ve, e copio de novo,
aplastada por los recuerdos que aniquilan, en bruñidas mañanas de desencanto, aguardo a que la losa humillante del olvido, de flores marchitas sobre el dormido aliento, haga borrar tu memoria. A consecuencia máis grave é que nin sequera a volta á infancia e a inocencia ao paraíso perdido nos che é dado, só a través da inspiración da poesía. E tes razón. Nin vale de nada pedir clemencia, oh Rosalía, a los que me desprecian con risas, a las risas que llevan sangre inyectada en dosis de veneno dulce en recipiente vacuo. Ni sequera os abrazos musicais poden redimir a voz poética do seu desespero e da súa soidade. Ni sequera a música, pode actuar como bálsamo para un eu poético ferido no máis fondo das súas entrañas, que xa son as do lector. E ben que xo sinto, a música negada, a que eu teño como banda sonora na miña casa ata a fatiga. É o que ten vivir cun músico. Pero queda un hálito de esperanza depositado na cidade de pedra, que non corta alas invisibles ni efímeras. Queda Compostela. E logo de tanta vertixe, e por derradeiro, un urro de luz que ilumina un presente e un futuro. Sentirme libre e plenamente feliz, porque a poesía, a palabra, o verbo cumpriu a súa función creativa, sandadora e liberadora. Por iso, se o eu poético mira súa obra acabada, la nunca llamada artista, fragmentada en partículas de calma. Os lectores que transitaron o deserto coa voz feminina, auténtica e en primeira persoa, autobiográfica, poderían afirmar outro tanto. Unha aperta, Carme.